Bos días, damos vos a benvida ao novo programa do Faladoiro do IES de Ames. Mais non é un programa calquera, senón un moi especial. É único porque estamos a retransmitir desde os estudios da radio da Facultade de Xornalismo, na Universidade de Santiago de Compostela. E por que desde aquí? Pois porque estamos a participar na Xornada Radiovisual Interescolar, organizada pola Asociación Cultura e Pedagóxica Ponte nas Ondas. Como xa sabedes, esta é unha asociación que leva máis de 30 anos promovendo o patrimonio inmaterial galego e portugués, e mesmo foi recoñecido pola UNESCO como modelo de boas prácticas nese ámbito. A radio do noso centro está aínda comenzando a dar os seus primeiros pasos, polo que a participación nestas xornadas é para nós un gran desafío e tamén unha grandísima motivación e inspiración. Por iso queremos darlle o máis sincero agradecemento á Asociación Ponte nas Ondas por nos teren dado a oportunidade de participar. Neste faladoiro estaremos Damián, Elvia, Joan, Martina e Noelia en representación do alumnado do IES de Ames. Tamén intervirán Héctor e Pablo interpretando música ao vivo. Estaremos acompañados pola nosa profesora María Vilasó e contaremos cun convidado de luxo. Hoxe estaremos ademais cun equipo técnico de excepción, José Ramón Fernández, Javier Rey e Raúl Silva, en representación do alumnado da Facultade de Xornalismo da USC. Moitas grazas pola vosa axuda. O programa titúlase Begoña Camaño, reescribilo o mito e está dedicado a Begoña Camaño, a xornalista e escritora homenaxeada o Día das Letras Galegas deste ano 2026. Con el queremos dar a coñecer e a honrar a unha persoa e profesional fundamental da cultura galega recente. O programa está dividido en 4 seccións. Comenzaremos cunha pequena biografía da autora, a seguir realizaremos unha recensión do seu derradeiro libro Morgana en Esmelle, continuaremos cunha entrevista a Xosé Antón López Silva, traductor ao castelán do primeiro libro da autora Circe ou O pracer do azul, e finalizaremos ca interpretación dunha peza musical moi especial para ela. Comezamos xa! Como xa queda pouco para a celebración do Día das Letras Galegas, seguro que xa sabedes moito sobre a biografía da autora conmemorada. Mais imos refrescarvos un pouco a memoria. Damos paso a Joan Martínez, que achegará unhas pinceladas da vida de Begoña Camaño, unha voz que segue a soar. Quizai coñezades a Begoña Camaño polos seus libros, pero a autora a que lle dedican as letras galegas este ano, antes de ser escritora, foi a voz que acompañou a moita xente a través das ondas. Traballou en Radio Popular de Vigo e, durante moitísimos anos, na Radio Galega. Como boa xornalista, sabía facer preguntas. De feito, unha pregunta que ela mesma se fixo de pequena marcaría toda a súa vida. Imaxina ler a Odisea de Homero, ese poema cheo de héroes e viaxes, e imaxinade buscar unha heroía que vos identificares, e non atombala. Sou Ulises, o héroe. Por iso foi o que lle pasou a Begoña. Foi nese momento cando ela se preguntou: ese o que relata Homero non foi verdade? Ese as mulleres desa historia tivesen outra historia que contar? Esa pregunta converteuse no motor da súa vida. E na procura das respostas atopamos 3 Begoñas: a xornalista, a feminista e a escritora. Begoña Camaño axiña descubriu que as palabras podían ser unha ferramenta para entender a realidade. Imaxina nos anos 80, cun micrófono, cubrindo folgas, protestas e loitas obreiras. Moitas veces é a única muller entre xornalistas e líderes sindicais e, en lugar de sentir medo, sentía que estaba no seu sitio. Para ela, o xornalismo non era contar noticias, era explicarlle a xente como funcionaba o mundo e, sobre todo, darlles ferramentas para cambialo. Viaxar foi o seu xeito para aprender a ser máis humilde. Viaxou por Marrocos, Cuba, Senegal. En cada lugar buscaba entender as persoas, especialmente as mulleres. Como ela dicía, cando regreso dunha viaxe son outra persoa, alguén máis sabia e máis humilde.
E despois de tantas viaxes, de tantas preguntas, chegou o momento de escribir literatura. Con 45 anos publicou a súa primeira novela, Circe ou o prazer do azul. Nela retomou aquela pregunta da adolescencia. Eso Homero non contou toda a verdade? Deulle voz a Circe e a Penélope, as mulleres que na Odisea agardaban, e converteu-nas en protagonistas da súa propia historia. Despois veu Morgana Desmelle, unha novela onde revisaba as lendas do seu Arthur para falar do poder, da ética e da responsabilidade. Begoña quería que as historias servisen para pensar, para dubidar, para imaginar outro mundo posible. O que fixo foi revolucionario. Colleu personaxes femininas, que a historia sempre pintou como as malas ou as secundarias, como as magas e bruxa dos mitos, e deulles a voz que merecían. Ensinounos que as historias mudan moito dependendo de que as conte. Ela decidiu contalas ao lado da sororidade, esa palabra que tanto usamos hoxe que para ela era a base de todo, apoiarse entre mulleres para sermos libres. Tamén destacou como activista incansable. Participou na Marcha Mundial das Mulleres, loitou pola defensa dos medios públicos, polo dereito ao aborto, pola soberanía dos povos. E todo o facía con alegría, porque cría que o feminismo e a xusticia social non eran cousas tristes, senón a chave para a felicidade colectiva. Begoña marchou demasiado cedo, no 2014, aos 50 anos, mais deixando a súa marca no feminismo galego no noso xornalismo. Ide ás bibliotecas, buscade os seus libros e, sobre todo, mantede a curiosidade porque, como ela dicía, leo porque quero cambiar o mundo. Leo porque necesito hacer máis habitable o meu mundo. E nós, hoxe, lembramos a súa voz. Convidámoste a que ti tamén te fagas as túas preguntas, porque ao final iso é a literatura, iso é o xornalismo, iso é a vida. Atrévese a viaxar, a escoitar e a imaginar un mundo máis xusto. Moitas grazas, Joan, por transmitirnos a forza de Begoña Camaño. Non é de extrañar que ás veces se refiran a ela como a muller volcánica. Imos afondar agora un pouquiño máis na súa faceta de escritoria literaria. Elvia Pérez vai analizar a súa obra Morgana en Esmelle. Cando queiras, Elvia. Hai que recoñecelo. Achegarse a literatura de Begoña Camaño non é calquera cousa. Se a literatura fose un santar, dende logo que Morgana en Esmelle non che é ningún menú de comida rápida. Ler a súa prosa é degustar un prato complexo no que o padal descobre capas e capas de sabor que piden calma e atención. E é, ademais, a deconstrucción dunha historia bella e coñecida, a de Arthur e a súa corte, pero cunha reviravolta fundamental. Desta vez, Morgana é o ingrediente principal. A metáfora culinaria ainda podemos estirala un pouco máis para incluir nela a un insigne referente dos fogóns galegos, Álvaro Cunqueiro. Ten sentido o prato principal sen antes petiscarmos a un entrante de Merlín e familia? Camaño recolle o testemunho da prosa cunqueiriana, apropiase dela con finura e sutileza e deixanos ver que ese Merlín retranqueiro que todos coñecemos gardaba no fondo un segredo feito de culpa e remorso. Xa sabedes o dito, nin os bos son tan bos, nin os malos son tan malos, pois aquí está Morgana para facer xustiza e limpiar o seu nome, para xitar a prácida vida dun vello Petrucio, reconstruir a súa propia historia e, sobre de todo, recuperar a Xenebra como esa irmá que nunca puido ser, por culpa dunha argucia raposeira que só buscaba limpar a imaxe de Arthur perante da corte. Nesa lectura calma que o libro me pide e merece, reencontraredesvos coa materia de Bretaña, fonte inesgotable de inspiración que, para libros, sagas, películas e cadros ao longo dos séculos, porque, como se afirma na propia novela, a maxia de contar reside en crear a ilusión capaz de facernos sentir como certo aquilo que sabemos irreal. Na novela de Camaño, Morgana aparece de improviso en Miranda, de ben unha convidada incómoda que se apropia do espazo e que logo consegue o afecto da xente, mas tamén fai perder a compostura da idealizada Xenebra e pon ao descuberto a cobardía de Merlín. As diferentes voces narrativas complementan e reconstruen unha viaxe polo tempo que nos permitirá coñecer a tráxica infancia de Morgana, a desgraza da súa nai Igraine, a fortaleza de Viviana e as intrigas do mago na súa procura de unificar unha Britania dividida entre os lazos co pasado celta e o avance do cristianismo.
Pero se algo aprendemos ca obra da nosa autora homenaxeada é a importancia de contarmos a nosa propia historia, de non deixar nunca que ninguén fale por nosoutras. E que mellor xeito de pechar ca deixar que sexa a propia Morgana quen o faga. Eu son Morgana, e esta é a miña historia, contada por min mesma, coa miña voz. A única historia en que me vexo e en que me recoñezo, por máis que haxa que lembre doutro modo os feitos. Entraron vos ganas de ler o libro? Pois agardade, que se cadra engadides outro título máis á vosa listaxe de lecturas pendentes. A continuación, Martina Gigirei vai entrevistar a un convidado moi especial, Xosé Antón López Silva, profesor de linguas clásicas no noso instituto que ademais traduciu o primeiro libro de Begoña Camaño, Circe ou o pracer do azul, do galego para o castelán. Xosé Antón coñece persoalmente a Begoña Camaño e tivo a ocasión de compartir tempo con ela durante o proceso de traducción da obra. Deixo vos saco, Martina, e dámoslle unha benvida a Xosé Antón López Silva. Benvido, Xosé Antón, e moitas grazas por participares nesta entrevista. Moitas grazas a vos por invitarme, por ter a oportunidade de falarmos de Begoña Camaño e da súa obra. Imos comezar por achegarnos a túa relación ca autora. Como foi a primeira vez que te reuniches con Begoña para falar de traducir os seus libros? Impresionaba moito falar coa dona da historia? Bueno, realmente mantivemos varias conversas telefónicas antes de chegar a vernos personalmente. Foi un encargo que fixo a propia Editorial Galaxia para min. Foi moi doado traballar con ela. Vérmonos foi un pouco máis complicado porque Begoña xa estaba daquelas enferma do cancro que lamentablemente non la arrebatou. Así que as conversas empezaban na súa casa, dun xeito moi agradable. Empeñábase, isto é moi interesante, empeñábase en que sempre tiveran lugar cunha copiña de Oporto que ela non podía tomar por culpa da medicación, pero que decía que paladeaba véndome tomalo a min e mantendo a charla sobre aspectos de Circe ou o pracer do azul. Cando non estabas de acordo cunha palabra ou cun parágrafo, como solucionabades? Era moi estrita co xeito en que quería que soasen as súas frases en castelán? Non, ao contrario. Begoña, desde o primeiro momento, dixo que tiña completa liberdade para traballar na traducción, así que nese sentido foi enormemente doado. Era máis ben ao revés, era eu quen lle tiña que incitar a Begoña a que revisásemos aspectos que a min non me convencían, que prefería que ela tivese voz e decisión na toma en consideración de fases de traducción, de aspectos concretos. En xeral, ela insistía unha e outra vez que aquel era o meu traballo, que ela xa o deixara escrito e que o que eu facía que lle parecía ben. Era moi doado traballar con ela e moi inspirador. E agora poñamos o foco na súa obra. Na escola ensinanos que Ulises é o gran héroe. Por que crees que Begoña pensou que era necesario que nos fixásemos no que sentían e pensaban as mulleres que quedaron atrás como Circe ou Penélope? Creo que en boa medida Elvia, ao falar de Morgana en Esmelle, leu ese texto que dá a clave, a voz. Tanto Circe o pracer do azul como Morgana en Esmelle o que fan é que dotan de voz as protagonistas dos relatos míticos, dotan de voz para que conten a súa historia. Polo tanto, é unha historia que se afasta da estructura da tradición literaria, da tradición mítica, e nos proporciona a visión das protagonistas en como son elas. Protagonistas femeninas, protagonistas secundarias ou protagonistas silenciadas, ou unha mistura de ambas.
Así que eu creo que esa é a razón pola cal Begoña fixo esa escolla. Pois agora que xa conhecemos un pouco máis do fondo da obra, que che parece se faremos un chisco da forma? Begoña escribía cun ritmo moi especial. Que foi o máis difícil de conseguir? Que a historia se entendese ou que mantivese esa música que ten o galego? Creo que en realidade son dous aspectos do proceso de traducción homoxéneos e que non poden separarse o un do outro. Creo que nese sentido hai que atender a ambos, trasladar, eso sí, da lingua de entrada á lingua de saída, que neste caso era o castelán, ambos os dous aspectos, o aspecto estilístico musical e o aspecto de contido. Cando as linguas de entrada e de saída nunha traducción están moi cercanas, cando mesmo hai interferencias, polo caso de diglosia, do castelán cara ao galego, ese proceso de traducción en realidade se complexiza moito máis, pero en calquera caso era necesario ter en conta ambos procesos, xunto con outro elemento. A traducción de Begoña ao castelán tiña que respetar a musicalidade especial de Circe ou O pracer do azul en lingua galega, pero tamén todo un elemento de tradición, de pouso tradicional de estilo que está patente desde as traduccións clásicas do castelán, do grego ao castelán, en particular a de Luis Segalá, que Begoña conocía moi ben, e todo iso había que reflectilo. Creo que, coa axuda de Begoña, co seu apoio, o traballo ela quedou moi satisfeita, e eu, desde logo, é a traducción dun autor vivo a que lle teño máis estima. Pois agora que xa conocemos un pouco máis do fondo da obra, que che parece... houbo algunha palabra galega que che dese especial traballo para traducila ao castelán? E alguna que che custase tanto ou che deu pena ter que buscala en castelán porque non significaba exactamente o mesmo? En realidade non, o que ocorre que sí que houve unha palabra particular que lembro agora, mentras falo convosco, que motivou unha discusión que tampouco era discusión, porque en realidade Begoña, nese elemento de deixarme facer, hai un momento na novela que Telémaco grita a boiña cando morre a súa avoa, precisamente. Claro, traducir abuelita ao castelán non sonaba especialmente ben, porque ten unhas resonancias de conto infantil, entón eu dixenlle a Begoña que creía que unha boa opción para expresar un matiz profundamente castelán, profundamente familiar, pero ao mesmo tempo con un tono arcaico, era yaya, que el gritase yaya e incluso yayita, un elemento que está conservado en español de Hispanoamérica, pero que, supunía unha elección un pouco ousada. Begoña decíame, o que fagas está ben, a mí pareceme ben. Eu dije, pero dime que opinas ti? E si, ao final dixo que lle parecía unha moi boa escolla, pero era eso, era tan respetuosa do traballo de traducción que prefería colocarse nun plano que non interrumpise ese traballo, a pesar de que eu lle pedía a implicación. Xa, para irmos rematando, fagamos unha reflexión sobre a importancia histórica da autora. Por que crees que Begoña Camaño merece que todos os colexios de Galicia esteamos a falar dela estudando a súa obra este ano? Pois creo que polo que neste programa se leva dito, porque soubo vencellar moi ben a tradición mítica occidental coa novela máis moderna en lingua galega, que soubo dialogar con intertextos clásicos, pero con intertextos clásicos galegos tamén como os de Cunqueiro, e que ao mesmo tempo expresa as súas facetas de alta calidade literaria, de dar voz a muller, a personaxes femeninas,
e dar voz desde a estructura dunha ideoloxía moi clara, desde o feminismo, desde a modernidade e desde o respeto polo pasado literario e clásico. E para finalizar, imos tentar crear unha ponte entre Begoña e a mocidade. Se Begoña estivese aquí connosco na radio do Insti, que crees que nos diría? Bueno, ela como unha grandísima xornalista radiofónica que era, diríavos que o estades a facer moi ben e que a partir de aí que non diría que sigades o seu exemplo, porque era o contrario a como era ela. Diría que buscásedes o voso exemplo a seguir dentro de vos mesmas. Así que atrévome a poñerlle voz ao que Begoña diría, sendo ela a persoa máis modesta e máis afectuosa do mundo. Chegamos finalmente á derradeira sección do programa e con ela imos despedirnos. Queremos mandar un saúdo a todos os outros centros participantes na xornada radiovisual interescolar e expresar o noso agradecemento a todas as persoas participantes no programa, o equipo técnico da Facultade de Xornalismo, a Asociación Ponte nas Ondas e o público que nos estará a escoitar. Sabemos que a música era moi importante para Begoña Camaño, mesmo compuxo a letra de algunhas cancións. Un dato que nos conmoveu especialmente foi descubrirmos que a súa canción preferida era o Alalá das Mariñas e que ata pediu que esa canción cantada pola súa amiga a cantante Uxía fose a súa despedida deste mundo. Así lle deixou escrita a súa amiga: escoitarte por última vez cantar o Alalá das Mariñas e logo adormecer. Por iso, como pequeno agasallo para Begoña Camaño, en agradecemento por todo o que nos deu, Héctor Méndez e Pablo Martín tocarán unha versión do Alalá das Mariñas, o violín e a guitarra. E con ela pechamos o programa.